Moi boa tarde. Hai un calorazo increíble. Bueno, que tal? Como estades? Eu espero que esteades moi ben, aínda que pasando moitísimo calor, como estamos por aquí. Non é que teñamos unhas temperaturas altísimas, pero ao vivir aquí en Galicia, cho que ten, que un nada que nos suben as temperaturas e parece que nos morimos. Pero, bueno, xa sabemos que non son tan altas como por aí adiante, por Sevilla, Dios mío, que están sempre a 40. Eso, eu penso que eso aquí sería totalmente insufrible, o sea, non sei se seríamos capaces a... Hola, Ana Filgueira, boas e calurosas tardes, ves, tamén estades por aí, con calurosas tardes. Vou coller a miña libreta de anotar, a ver se me facedes traballar moitísimo. Teño que apuntar moitas cousas. Eu teño aquí preparado. Hola, que tal, Cristian? Desde o Cabo Silleiro. Como que desde o Cabo Silleiro? E logo, onde estás? Estás de vacacións? Ou contanos, non nos deixes así. Sempre dixo, hola, que tal, boa tarde desde o Jaliñeiro. E cambiasnos o Jaliñeiro por Cabo Silleiro. Bueno, parécense. Hasta se pode facer un pareado, oístes? Cristian, que sempre nos fala do Jaliñeiro, foise de festa ao Cabo Silleiro. Hola, lleguei a tiempo, chegastes a tempísimo, Carmen. Que tal? Moi boa tarde. Hola, que tal? Saludos a todos, Susanita. Está no mar, Cristian está no mar. E ves ben desde a playa? Ou baixaste solo uns días e agora non debes estar na playa, porque na playa non se ve ben o teléfono, eu nunca son capaz de ver ben o teléfono, pois unha pantalla moi negra, e nunca vexo ben. Hola, desde Barcelona, hola, Celsa, que tal? Que tal en Barcelona? Fai moito calor tamén en Barcelona, non? Me imagino que sí. Hola, desde Burela, hola, Anacleta, que tal? Maitos Viajes, hola, desde Vizcaya. Maitos é novo por aquí, porque non me sona a min ese nombre. En que sí? Bueno, pois, benvido ou benvida ao chat este en directo. Bos días desde... Ai, como se moven estes chats, Dios mío, moito corren para arriba. Moito calor en Amoedo. Boa tarde. Tamén por aquí a Celi. Bos días desde Buenos Aires. José Luis, hola, que tal, José Luis? Que tal? José Luis Ribeira, desde Buenos Aires. Que tal está o tempo por aí? Contanos algo. Non marcharas para o Caribe? Eu? Mira, teño pensado ir por aí uns diñas de vacacións, porque xa sabedes que a xente obrera non pode ir un mes como fai o resto do mundo e o resto dos mortales, pero desde logo no Caribe non creo que me vexades moito, porque eu sonche de pensar que aínda non conoxo a miña terra como para ter ansia de ir a visitar outras terras. Non teño tanta ilusión eu como para ir ao Caribe, quero dicir. Non me presta. Teño aínda por descubrir moito aquí en Galicia, mas en España. Así que... Hola, Nusca, desde Rois, que tal? Aquí tamén fai moitísima calor. En Rois, aínda encima, bueno, aquí estou rodeada de playas, e podo ir enseguidísima a unha playa, pero os estuven a facer outras cousas e andiven a traballar, e iso que fun cedo á horta, que fun temprano, pero, anduven ca manqueira tamén, mollime ca manqueira. Eso xa está guai. Ir dando like. Facedelle caso, por favor, aquí a Carmen, que hoxe é a encargada de tirarvos das orellas por non darlle ao like, porque eu só vexo 19 likes. 75 personas. Recordo que é gratuito, que non costa nada, así que, porfa, dadelle aí ao like. Ola, pois aquí estamos, na playa de Montalvo. E logo, Rosa, na playa, de verdad, que tendes vos logo no teléfono que non teño eu? Porque eu, se miro o teléfono na playa, eu vexo todo oscuro, negro. Non vexo nada. Carmen Bouzas, fálanos desde Zurich. Cuidado. E que tal está o tempo por Zurich? Porque aquí estamos máis ou menos asando, pero estamos todos a queixar do caloriño que fai, pero tamén en 2 ou 3 días aquí xa cambia outra vez. Xa vai outra vez a empezar a estar nublado, e sei que ven así o tempo outra vez cativo. Estou bañando o can na agua. Ah, que guai! Que me dera ver imágenes. Isto tiña que ter acceso a imágenes. É que eu vos dese como permiso para mandar como pequenos, non sei, como reels ou así, algo cortiño, para ver onde estades. Gustaríame moito que isto tuvera esa opción. Hai que dixir ali a
a YouTube, que nos poña a opción de que vos deixe eu mandarme vídeos para ver como estades, entendes? Porque agora quedo toda intrigada como está bañando o can Cris. Hola, Nusca, o Miquiño desde Noia. Hola, Manuela, que tal? Manuela? Algarfojo, pois mira que suena-me ese apellido. Pero, bueno, supoño que non che conoso. Pero, bueno, Noia tamén é aquí ao lado. Estiveste desa semana pasada ca feira medieval e non pudin ir, porque tuve liadísima e non pudin ir. Pero, mira que me gustan as feiras medievales, Teño que ir a Addison, a ver se... Non me dá tempo tampouco, porque acababa hoxe. Porque na Addison tamén está moi chula. Pero, bueno, cando non se pode, non se pode. Buenas tardes a todos e a todas. En la carretera entre San Sebastián e Navarra. A donde nos vai? Bueno, pero aquí vai todo o mundo de vacacións menos eu, lo! Hola, Maricarmen, supoño que non vas conducindo, que vas de copilota e que vas... mirándonos, bueno, pois que teñades moi bo viaxe, a modiño na carretera que non hai prisa por chegar. Bueno, eu xa que somos aquí ahora 100 personas, quería vos dicir que o mes de agosto teño así como bastantes chollos e vouvos abandonar durante un mes, porque ademais o mes de agosto tamén é complicado para vos, que o sei eu, estar aquí nos directos ás 8 da tarde no mes de agosto, ca cantidad de festas, comunións, bautizos, bodas e eventos e todo que ten todo o mundo, porque agosto é como o mes central do ano, non? Para celebrar todas esas cousas. Pois eu, como teño tamén bastantes cousiñas que vos hei de ir contando, aínda non, pero hei vos de ir contando, pois eso, que durante o mes de agosto non vou facer os directos, pero eu vou intentar seguir subindo, como sempre, vídeos cortos cando teña algo que vos contar, que vos dicir, ou que nada, chorradas tamén, e vídeos largos para o canal. Pero o que deixo son os directos no mes de agosto, solo no mes de agosto. E se algún día fixera algún, avisareivos con tempo, prometo. Como vexo que ninguén di, nin nada, espero que esteades pensando, menos mal, porque eu tampouco podía velos ou algo así. Porque non me están entrando chats e pareceme rarísimo a min que 120 personas non este escribindo alguén. Pero, bueno, as hortas van a volver a sufrir outra vez moitísimo, porque xa sabedes que nin os pimentos medran ben, nin os tomates maduran, porque é algo que vexo todos os días cando abro Facebook e entro en algún dos grupos que teño así, nos que estou, destes de hortas ou hortas rurales ou hortas urbanas ou todo sobre o huerto, cousas así, bueno. Pois todo o mundo pon as fotos dos seus tomates que non lle maduran. E iso é algo común. Bueno, agora, a verdad que se levamos unha semana con bo tempo, ese tiñan que ter madurado, pero sufriron moito. Careceron moitísimo de sol e de calor, hasta agora. A ver, xa me parecía a min moito. Ola, xa me parecía a min que non me estuvera falando alguén. Dinlle sin querer ao pitoco de quitar os chats. Ai, madre mía. Hoxe comín o primeiro tomate e non sabe nada. Mi mai, que botou tanto tempo verde que madurou, joder. Pois eu é que os meus, mira, minto se digo que non, porque os cherries sí que me maduraron. E os cherries sí que empecín a comelos, pero tomate, non teño. Ainda o sábado pasado, que morría ca gana deles, e uns chavales que venden así no mercado, que venden fruta, que compran, pero tamén teñen invernadero, tamén plantan eles. E dixéronme que tiñan ali 2 caixinhas de tomates, xa se vía ben que eran da casa, porque non eran todos de tamaño regular. Dixéronme que era deles e trouxenos. Estaban riquísimos, pero os meus aínda non. En que lengua estás hablando? Eduardo, estou hablando en gallego. Es un idioma. Gallego, sí, Eduardo. En gallego. Desde Galicia. Hola, Nusca, agora vemos sol e marchas nos ti. Márjanos Dios. Pero é que eu fago por vos, Usa, fago pola vosa estabilidade mental.
para que os sábados, os domingos, non esteades a pensar que teño que ir a ver o directo que vai a empezar uns, que entendes, para que podades ir a comer o helado, para que podades ir de vacacións, para que podades... Todo eso. Eu comín tomates, dinos María Souto, dos teus. Eu cherries sí, eu teño cherries e saíron 2. Bueno, a min cherries moitísimos, Hei de facer un vídeo que se son como máis fáciles de facer, enseñándovos como a horta, como a teño ahora mismo, porque está bonitísima, Dios mío, que está a horta esplendorosa. E agora, como a terra non lle falta humedad, volvín a abonar e a fertilizar ben toda a terra e todos os aqueles cando deixou de chover. E agora con este calor, é que se botanse as cousas a min, medren de día a día, que é unha barbaridade, e teño a horta moi bonita. E vola de enseñar. A ver se un dos vídeos que fago para agosto é enseñarvos a miña horta como a teño agora en agosto. Paqui, dona, desde Huesca, aquí estamos comiendo tomate rosa de Barbastro, buenísimo, pero aquí tenemos mucho sol, claro, Paqui, aquí aí tuveste de sol toda a primavera. Claro, aquí non. Aquí a primavera foi super chuviosa, sempre con nubes, sempre con cielos encapotados, non temos eso, pero, bueno, non sufras, sempre nos queda tirar do archivo. Así me gusta, que sea actitud, home, sea actitud, se non vos vou deixar, só deixo os directos, porque é que vou ter un traballiño para facer os domingos, e voume a ver moi apurada para facelo, e abarcar tamén isto de facer os directos. Entón, dixo, mira, hasta me quedou ben. Agosto, deixo os directos, e en setembro volvemos con máis ganas e con... Entón, pois xa está. E felices vacacións. Bueno, de vacacións tampouco non vou. Deixo vos para ir traballar no mes de agosto, ainda que penso ir por aí uns diiñas, está. Yo comí pepinillo de mi huerta, que comecei en abril, estou feliz. Alégrome moitísimo, Alicia, porque Alicia fai pouco que empezou ca súa hortiña, e alégrome moitísimo de que poidades comer cousas. Eu teño os pepinillos, é unha barbaridade o que teño. Calabacíns, 4 plantas, 2 de calabacín verde e 2 de calabacín un pouquiño máis blanco, que, por certo, estou vos preparando un vídeo sobre calabacíns, que o vades a ver, pois poñereivole este jueves ou este viernes, espero que me dea tempo a acabar de editárvole todo. Quero que o vayades ver, porque de verdad vos prometo que todos os días me facedes un montón de preguntas, mira, por aquí, por calquera dos vídeos que teño en YouTube, en Instagram, tanto por privado, o chat privado que hai, como en público, en calquera vídeo, no Facebook, tanto tamén en privado como tal. O sea, que todo o mundo me fai as mismas preguntas sobre os calabacíns. E dixo, pois non podo pasar desta semana sin facer un vídeo e aclarar ben todas esas dúdas, porque, a ver, a min dan moitísima pena non contestarvos a preguntas que dixo, pois, non, teño que axudarle, porque realmente a solución é fácil, entón, pois, intento sempre axudar. Pero, claro, se me facedes sempre as mismas preguntas, acabo antes facendo un vídeo e redirigíndovos. Entón, o vídeo desta semana vai a ser sobre calabacíns. Algo que me preguntastedes a rabiar. Por que os meus calabacíns me salen así? E me mandades fotos de calabacíns como deformados, non? Que están máis anchos nun lado e despois están estreitiños na punta. Ten un nombre, chamase estreitamento apical. Outra cousa tamén de cuestión, pero casi diaria, é porque os meus calabacíns se poñen amarillos cando son pequeniños, ou seja, é unha falta de polinización. E no vídeo vou vos enseñar como detectar cal é exactamente o fallo e como solucionalo. Entón, te necesito, se non me vou a marchar, só me vou a separar un pouquiño, vou me alejar un pouquiño, pero moitísimas gracias, porque me gusta moito que esteades ben comigo. Nusca, nosotros tamén tenemos huerta en Navarra, en la zona media, e ocurre lo mismo. E ha tardado tanto en hacer calor. En Navarra tamén, Mari Carmen, non sabía.
Ha tardado tanto en hacer calor que non maduran los tomates, pero ya hemos cogido media docena. Pois aquí en Galicia, bueno, en Galicia, eu penso que todo o norte da península estamos exactamente igual, porque recordo que me fixeron a mesma pregunta xente de Asturias, Gijón, o sea, que estamos por toda a franja exactamente igual. Nos que Castilla non se marcha porque non lle damos ao dedo, é verdade, 111 personas e só 60 likes. Isto é imperdonable, pois eu teño tomates, pimentos e lechuga. A ver, lechuga tamén teño. Tomates teño grandes, bonitos, vadelo saber, que a ver se fago vídeo, e moitos, a verdad que bastantes na planta. Pero sin madurar, o sea, para comer non están. Te echaremos de menos. Que va, Julia, que hei de seguir por aquí atravesada. Hei de seguir mandando vídeos e así. Ola, Nusca, chego a tempo. Claro que chegas, Celia. Como non vas a chegar? Sempre eres benvida aquí, Celia, ademais. Últimamente vexo indiferido. Xa lle dou ao dedo. Ah, Celia, pois os estás en directo. Mira, tío, se chegastes en directo. Es que me han dejado una huerta para cuidarla este verano y no sé ni por dónde me da el aire. Ay, pobre, ay, pobre. Pero te dejaron la huerta ya con todo plantado. A ver, danos datos. Maitos, por favor, danos datos. Deixe-me recoller o pelo que morro de calor, Dios mío. Eu sempre me entra o calor. Boa tarde, Nusca. Acabo de mandarche a foto da planta de berenjena. Creo que descubrín o bicho. Ah, era ese Jesús, ou así, que me mandastes, que chise, mándame outra foto que non acabo de ver ben. Creo que descubrín o bicho, pero non sei o que é. Vale, funcionará o xabón potásico, teño que velo. O xabón potásico só funciona se o bicho é sin exoesqueleto por afora, digamos como sin piel, sin cáscara, sin caparucha por fora, non? Se é un gusano, os gusanos teñen piel, o xabón potásico non lle vai a facer nada. As cucarachas e esas cousas teñen o cascarón, non lle vai a facer nada. O xabón potásico funciona moi ben en pulgóns, por exemplo, que non teñen piel, teñena como, digamos, dada a volta, e teñen como unha capa grasa por afora, que é o que os protege. E o xabón o que fai é atacar esa grasa e queimos, directamente queimos. Funciona moi ben para o pulgón, para a cochinilla algodonosa, aínda que hai que ser moito máis insistente, e tamén para a mosca blanca da col, aínda que a min no verán non me gusta usar o xabón potásico como fungicida da mosca blanca da col, polo motivo de que o xabón potásico na col, na verdura, nos repolos, no brécol, na coliflor, en todo o tipo de crucíferas, aínda que o brécol e a coliflor son flores, ou sea, son de outro género, pero bueno, para que me entendades, todo o que ten follas de verdura, deixas como tascadas, queimadas. No inverno, genial, no otoño, genial, pero se fai moito calor, eu non vos recomendaría botar o xabón potásico á verdura. Entón, non te preocupes, Jesús, non sei se chamaba Jesús, pero hei de mirar o... A donde mo mandastes? A saber, por donde mo mandastes? Aquí, non? A saber, Merche, Pura... Pois non sei. Igual mo mandastes por Instagram, pode ser? Bueno, xa mirarei despois. O que pasa que quería velo agora, porque se é... Ah, Jesús, creo que xa intentei esmajalos e son duros. Creo que ten cascarón. Pero sacastelle foto, Jesús? Por onde mo mandastes? Dime por onde mo mandastes. A ver. Vou a mirar se mo mandastes por Insta. Non. Non, tampouco. Non sei por onde mo mandastes. Bueno, pois xa o mirarei despois. Fálanos da tuta, Nusca. Mira, María, a tuta, podes dar o remedio ca barba do millo. Susa, así moi rapidamente, porque este ano sí que o vou facer.
tan pronto como o millo teña barbas, que ainda non o ten. Eu non sei como tendes o millo vos por aí pola vosa zona, pero aquí, home, xa están bonitos os pés, pero ainda non botaron nin siquiera a forma da espiga. Ainda está medrando o pé de millo. O remedio da barba do millo, a barba do millo é boa para axudar a curar e a aliviar todo o que é o tracto urinario. A vexiga, todo o que significa iso, pois infeccións, males do riñón. A ver, se tes unhas pedras como amundos no riñón, non chas vai a quitar, porque aínda aos médicos lle costa desfacelas, pero sí que che vai a axudar moitísimo porque é para o que é bo, vale? Todo o que é os riñóns, o tracto urinario. Entón, en infusión, pódese tomar en fresco, non cando están verdes, porque cando están verdes tamén lle fan falta a espiga, porque a maneira que teñen de polinizarse é que o polen, que é a parte de arriba do millo, que non sei se o sabedes, o macho, o sea, as espigas son como se foran as femias, e os grans de millo nacen dentro da caropa, está envolveito, e despois, cando o millo quer ser polinizado, para que os grans engorden e sexan millo, botan para fora as barbas. As barbas son pegañentas, se lle tocades, son pegajosas, teñen como unha capa así de pegajosa, non? Entón, nese mesmo momento, máis ou menos, equilibrase a planta e bota o que nós lle chamamos o senseno, que non é outra cousa que a flor macho. A flor femia son as espigas, a flor macho sería o senseno, o que bota arriba, que ten como forma de palmera. O polen, cando cae, os peliños eses, que son super pegajosos, recollen o polen. E desa maneira como se poliniza a espiga de millo. Cada pelo que sale para fora da espiga, escoitadme ben, cada pelo pertenece a un solo gran de millo, a uno. Por iso, o millo crúzase. Ti podes plantalo todo blanco e saliren espigas con grans negros, rojos ou de outro color, porque o veciño plantou de outro color. Iso é porque o senseno de arriba, cando está a botar o polen, o vento, os paxariños, os insectos ou calquera cousa, leva o polen, arrastro, pode o levar para a túa leira. E inda que ti o plantaras todo blanco, a hora de desbullar, pode aparecer algún gran negro. É porque non aparece toda a espiga negra, porque depende, como cada pelo pertenece a un solo gran de millo dos que están dentro, cada gran de millo polinízase co polen que pudo. Entón, por iso, ás veces nos salen espigas con grans de diferente color. Iso é porque temos ao lado, ou plantámoslo nós, ou xa está cruzado e sai pés de millo que son rojos, outros negros, outros blancos, e por iso se polinizan e se cruzan. O sea, no medio dunha espiga de millo corvo que é totalmente negro, bueno, tirando a azul cando ainda non está moi verde, despois tira como un granate moi oscuro, ou a gris moi oscuro. Pero ás veces tamén lle salen algúns gransiños blancos, pois que sepades que é por eso, porque ese gran de millo foi polinizado con polen de outra planta. Entón, eso, cando se lle quitan os pelos á espiga de millo, é cando xa a espiga non lle fan falta, non lles podemos quitar de verdes, porque senón a espiga non se forma. De feito, non deberíamos de tocarlle, para nada, mentras non está formada. E cando sabemos que está formada? Pois cando os pelos, en vez de seren verdes, verde clariño e pegajosos, son máis ben como empezando a tirar a amarillo. Bueno, isto se a espiga non é das rojas, porque entonces os pelos xa son granate ou rojos, dependendo de como sea a espiga. Entón, pois, que me estaban preguntando aquí? Ai, Dios mío, se non me acordo. Los calabacines redondos, así lo llaman en Argentina e Uruguai. Sí, que eu tuvenos tamén un ano un tipo de calabacín que era tamaño pomelo, así, ou un pouquiño máis pequenos, como naranxas, estaban moi simpáticos para poder rellenar e así. Pero non che era algo que a mí me entusiasmou. Nós volvín a plantar. Eu prefiero o calabacín de toda a vida. De feito, reiredesvos, pero hoxe comín, ollo, arroz en blanco con calabacín, cociñado, e para acompañar saltín un calabacín tamén.
É que teño moitos calabacíns, entón teño que comer moitos... Bueno, é un bisté tamén, pero tamén teño que me gusta moito os calabacíns, e máis, xa sabedes que eu como todo da miña horta, todo o que podo da miña horta, entón, cando están en plena... Hola, Barrilete, ven, amor, ven saludar. Cando están en plena produción, o que sea, os tomates, as berenjenas, os calabacíns, os pepinos, o que sea, iso é o que como esa temporada. A fartar. O sea, non me farto porque fago 1000 recetas. Que meu querer que? Estamos aquí. Non podemos ir de paseo porque teño que atender aquí a xente. Pero que non podo. Estame dicindo que o teño que levar de paseo. Mira, dille aí a xente. Dille. E la empanada de calabacín está rica. Probástela, Alicia? O sea... unha cousa que teño que probar eu, que me parece moi interesante, porque mo explicou unha vez un chaval de Barcelona, creo que, sí, Toni, é facer como se foran anchoas en vinagre, pero con calabacín, con vinagre e todo, entón o calabacín queda como duro, e que a consistencia é esa como do vinagre. Teño que probar, teño que facela, e se me gusta, se me sale ben e vexo que cunde, tamén vos enseñarei como fago. Hola, Nusca, me podes decir se la planta de la melón se muere? Depende, Carmen, é unha moi boa pregunta. Teño un vídeo no meu canal xa de YouTube falando ben da planta peramelón, pero la planta, si el invierno no es muy frío, si no nieva, si no hace temperaturas por debajo de, non sei, 5 grados, la planta aguanta. Pode ser que, por exemplo, perda as follas. Barrilete, non me dias que as uñas, non podo ir. Non me poñes a sacar, home. Eso, que pode ser que perda as follas, que quede sin follas, pero a planta non morre. Pero se na túa zona fai moito frío, vai haber heladas ou temperaturas demasiado baixas, o que podes facer é, a finales de outoño, antes de que empece o frío de verdad, arrancas a túa planta de peramelón ou uns esquejes, que tamén prende ben. Os esquejes plántalos en maceta e lévalos para un sitio como máis resguardado. E despois na primavera, sácalo outra vez para fora, porque a planta de peramelón, aquí, na miña zona, aguanta perfectamente. Non lle pasa nada. O único que lle pasa no inverno, se lle dá moito frío, queda sin follas. Ao mellor queimase algunha ramiña de tanto frío, pero rebrota. As suculentas podo sacarlle ouro aos fillos, e as decapitadas para curarlle botaselle canela ou botolle borralla. Celi, sacarlle os fillos agora ten cuidado onde llos pos, e depende, porque mira, os fillos das suculentas, acórdate da tuta. Vale, díxeme, xa se dixo eu, pero que pregunta había por aquí, vale, Deixame apuntar. As suculentas, depende de que tipo de suculenta e depende de onde bote os fillos, porque vouche explicar unha cousa, mira, as suculentas que son tipo repolo, non? Como se foran como lechugas, non? Que teñen esa forma de nacer como redonda, non? E que botan os fillos na parte de abaixo de todo, o sea, que a flor, a suculenta, vai sacrificando as súas follas de abaixo, sacrifica a vida dela cando os fillos se están empujando para arriba, non? Bueno, eses fillos normalmente, eses fillos de suculenta, están tan ben protegidos pola nai que cando saca son blancos totalmente, porque como non lle dou o sol nunca, son como blancos, paliduchos de todo, non teñen o color que ten a nai, pero é todo por unha falta de pigmentación polo sol. Que pasa se lle sacamos eses fillos agora? Temos que poñelos en un sitio onde lle dé moita claridade, pero que non lle dé ni un solo rayo de sol directo, nin á mañá siquera, porque non están nada acostumbradas a ter sol directo, e o que van a facer é queimarse. Despois, se os fillos, que hai outro tipo de suculentas que o que fan é, así como botan as varas florales, sabedes que está a suculenta, e botan así como unha variña floral, e botan as flores. Bueno, pois hai suculentas que os fillos, en vez de sacalos pola parte de abaixo, sácanos así, polo medio das follas. Hai moitos tipos delas,
e sacan o fillo polo medio das follas como se fora unha vara floral, pero é un fillo. Entón, vai facéndose hueco entre as follas e saca a flor. Esta vos iba a enseñar unha, pero, bueno, que a tablet agora é un rollo. Ese fillo sí que o pode sacar. Por que? Porque ese fillo está lle dando sol, o sea, el faise un hueco entre as follas da nai e saca un fillo, o sea, vai abrindo, vaise facendo hueco, cando encontra o espacio suficiente, abre e desarrolla. Eses fillos hai os que quitar, porque senón tamén está sacrificando a planta, porque a planta vai a deixar sitio aos fillos sempre. Co tempo, deixalle espacio e sacrifica as súas follas para deixarlle espacio aos fillos. Entón é mellor quitarlos tamén, con moitísimo cuidado para non dañar as follas, porque normalmente os que botan, as suculentas que botan os fillos así desta maneira, entre folla e folla, están moi prietas, sabes? Entón, con unha cúter moi delgadiña ou ca puntiña dun cuchillo, colles o fillo e vaste ao máximo posible por dentro e quítalo. Ese fillo sí que está acostumbrado a que lle dé o sol. Ese fillo podelo plantar así, tal cual. Normalmente teñen un tallo moi largo. Está o fillo e un tallo moi largo. Por que teñen o tallo tan largo? Porque teñen o largo da folla da nai. Se a nai tiña a folla así, as follas todas así, vai a sacar o pavo e non vai a florecer, a sacar o que é a suculenta, hasta que teña espacio. Entón, iso córtallo, casi a ras, para pousalo na terra. E a outra pregunta é, hai que botar canela? Non lle hai que botar nada, non lle hai que botar ningún tipo de desinfectante. Por que? O da canela é verdad que é un tipo de... actúa como un desinfectante e cicatrizante, pero iso tamén para nós, na nosa piel incluso, o sea, é un bo cicatrizante. Pero os vídeos todos eses que vedes de xente que lle ten que botar canela ou algún tipo de cicatrizante ou de borralla mismo, como dixestes ti, de ceniza, que está tamén genial, porque a ceniza é un bo cicatrizante e secante, pero son máis ben de sitios, de países nos que a humedade é diferente, que o clima é diferente, e se eles cortan unha suculenta e a deixan así, non se lle seca tan rápido, non cauteriza. Aquí cortas unha suculenta e aos 2 días está cauterizada ela sola. Cauterizar é que o corte deixa de sangrar enseguida, ademais, e neste tempo agora co calor que fai, máis aínda. Ti cortas unha suculenta e as suculentas xa sabedes que non sei se o sabedes, vou volo dicir, caracterízanse por facer reservas de agua nas súas follas ou no seu tallo ou nas súas raíces. En algún sitio da planta teñen reserva de agua, moita reserva de agua. E iso é o que caracteriza as suculentas. Todos os cactus son suculentas, pero non todas as suculentas son cactus. A diferencia entre cactus e suculenta, aínda que hai pequenos matices, que hai algunhas plantas que son como diferentes, raras, catalóganse de outra maneira, os cactus son máis ben os que teñen os pinchos, imaginamos, ou os peliños eses todos que a recubren. Algún tipo de como de estrelliñas tamén, pinchos en forma de estrelliñas. Eses son os cactus, que non son pinchos, realmente son as súas follas que evolucionaron para protegerse mellor, ben sexa dos depredadores para que non entren a comelas, porque esas suelen ter un corpo moi gordo, foi como unha especie de defensa, sacaron eses pinchos, pero realmente son as follas, son por onde absorben a energía solar a través dos pinchos, pois non se lle poden quitar. E que máis? Bueno, eso, que hai sitios nos que teñen que usar algún tipo de cicatrizante / secante para cauterizar máis rápido a ferida que se lle fai a unha suculenta ou decapitala ou a cortala. Aínda que eu no verán non recomendo decapitar as suculentas. Esperaría máis ben otoño, inverno e primavera é o mellor para decapitar aquí na zona nosa, estou falando, que ao mellor en Argentina, Brasil, Ecuador, Perú, Bolivia, por aí neses países, igual é mellor na primavera e no verán, pero aquí, na nosa península, en España, toda a franja,
podemos facelo mellor no otoño, no inverno e na primavera, porque queren máis ben ese pouquiño de humedade que non hai tanto no verán. O da tuta. A tuta, a ver, a tuta chámase tuta absoluta. E chámase tuta absoluta porque come absolutamente toda a planta. Hai insectos ou gusanos que se identifican polo que comen. Pois algúns comen fruta, solo fruta exclusivamente, outros alimentanse solo de follas, outros alimentanse solo de raíces, outros de cousas en descomposición. Bueno, pois a tuta absoluta aliméntase de toda a planta de tomate absolutamente. Dos tallos, das follas, das flores e dos frutos verdes, xa non os deixan madurar. A tuta é unha especie de polilla, é como se fora unha especie de mariposa, digamos, non? E podémola localizar, ou mellor, o mellor para tratar a tuta é prevenila. A tuta, no seu estado de polilla, síntese atraída polo color amarillo fosforito ou verde fosforito. Entón, é o que se lle chama trampas cromáticas. Para atrapar a polilla, que sería o ideal antes de que puxera os ovos, habería que coller unha botella desas de lejía, que son amarillas, ou das que son de lejía con detergente, que son verde clariño. Dades vos conta? Pois esas dúas, cortades un cuadradiño deste tamaño, o tamaño que queirades, así, e tendelas que colgar na parte de arriba dos tomates, na parte de arriba do que queirades poñer, porque tamén vale, por exemplo, para a mosca da cola e tal, pero hai que poñer na parte de arriba, non vale de nada poñela abaixo, porque as polillas voan e andan así por aí por riba, entón hai que poñer alto, ou espichado en unha vara que estea inclinada. Vamos a facer un croquis. Si poñemos a vara dereita, bueno, a todo isto estamos imaginando, cortamos o cacho de plástico da botella de lejía, amarilla ou verde, e facemoslle un buratiño e colgámoslle un cordel pequeno, para que eso pendule, estea ao aire, que o mova o aire, que ande así, que estea libre, solto. Eso témolo que ir mollar todos os días, ou cada 2 días, ou que estea sempre húmedo, con aceite, mellor que non sea usado, porque se ten olor vai a atraer outro tipo de insectos. E non nos interesa, só queremos casar eso. Se ten olor, van a ir outros insectos e vamos a lastimar outros insectos que non queremos facerlle daño. Pero a tuta síntese atraída simplemente polo feito de ser amarillo. Chámase monocromático, o sea, que se sinten como atraídas. Son trampas cromáticas, cromático de color, non? De croma. Amarillo e verde. Entón, como se sinten atraídas, van a ir a ese cacho de amarillo ou verde que lle chama a atención, van a ir voando. E ao chegar ali, van a quedar pegadas. Por qué? Porque vamos a ter sempre eso mollado con un pinceliño así de aceite ou, bueno, de mel, pero o mel tamén atrae outras cousas. Entón, o mellor é aceite. Pode ser aceite de coco, pode ser aceite de girasol ou de oliva. Se mantemos eso húmedo, xa é unha maneira de atrapar a tuta. Que pasa? Temos, imaginadevos, non? O cordeliño co cacho de plástico amarillo. Se poñemos a vara dereita, non temos como colgalo. Pero, bueno, aquí está a nosa planta de tomate. Esta é a planta de tomate. Pois nós poñemos a vara, claro, así o bolígrafo non me pinta, porque isto non é un rotulador. Poñemos a vara así inclinada. E aquí colgámoslle a trampa cromática. Fijadesvos. Se facemos isto, con un pau calquera, unha cana, un cacho de algo, que alto ten que ser isto, a parte de arriba do pau ten que chegar á parte de arriba do tomate, polo menos. E que estea libre, que non toque nada, o sea, que o cordeliño, que este ten que ser cortiño. E vos deixadela aí, para que ande así, para que voe arredor. Incluso podedes poñer varias, total, isto solo leva tempo, pero cartos, ningún.
A tuta absoluta, como se sinte atraída polo color amarillo, vai a quedar aí pegada. Vai a quedar aí pegada e podela retirar. Retirar ou non retirala porque morren aí. Que pasa se a lasaña estaba rica co calabacín? Riquísima. A lasaña co calabacín é che do mellor que hai. Que pasa ca tuta? A tuta pon ovos no en vez das follas. Se os vedes, vos se vedes ovos no tomate, é casi imposible que sean de mariquita, porque se foran de mariquita, pois estaría guai deixalos. Pero os ovos de mariquita teñen unha forma especial, son como máis alargados, teñen como na base como un pouquiño máis gordo, e suelen ser amarillos, a non ser no último estado que cambian de colores, son como beis, tal, pero suelen ser amarilliños. Entón, os da tuta son blanco, beis ou grisáceos, así, un color así. Se vedes ovos, non poñades a esmajar, quitades a folla con coidadiño e a basura con ela, ou esmajade a despois, tal, aseguradevos que non caian por ali os ovos, que non anden a tal. Cando nacen os gusaniños, son super chiquitins, como que vos vou a dicir? Sabedes como é o furado por onde se mete o fío na agulla? Ese tamaño, pois así son a tuta cando nace, é super chiquitina. E no seu estado máis grande pode chegar a ser, con que o comparo agora? É difícil comparalo. Pode chegar a medir 2 centímetros, ben, ou 2 centímetros e pico, e ser gordiña, moi gordiña. Cando é máis pequena, podese meter incluso no tallo dos tomates, gustalle moito as interseccións. Donde o tomate fai un cruce, gustalle aí. Pero, bueno, pode estar en calquera sitio do tomate. E se vedes un burato así, a ver, hai maneiras de intentar matala. Con unha palla, que sea dura, métela para baixo e para arriba, se o furado non é moi grande, porque senón non creo que seas capaz, e daslle hasta esmajala. Eso sí que se pode facer, sempre cando estea no furado, que ás veces non o podemos saber. Pero hai unha maneira tamén de detectala cando anda por fora, porque, como vos dixen, chamase tuta absoluta, porque come absolutamente toda a planta. Cando empeza a comela, e cando é tan pequeniño o gusano, non ten aínda a forza, supoño que na boca, na mandíbula, ou no que sea, como para roer o cañoto, o tallo do tomate, e moito menos o fruto, o tomate verde, porque lle é durísimo. E que fai, como empeza a comer? Empeza a comer as follas. E por iso tendes que estar pendentes. Vos mirade a plantiña de tomate. A planta de tomate debería de estar dun color verde oscurísimo, calquera moteado, mancha, decoloración ou arrugamento que teña na planta, a planta ten un problema, porque as follas do tomate son grandes, teñen que medrar día a día e ser verde oscuras. Como come a tuta cando é pequeniña? Fijadesvos, e a folla que está comesta pola tuta cando é moi chiquitina, o que fai é como comer a parte verde e deixa o esqueleto da folla, que ao mellor só fixo un buratiño pequeno nesta folla e foixe a outra, que non lle gustou esa folla ou que sea, non sei por que son tan selectivas, non é que che acaben comendo toda a folla, pero se te fijas un día e ves que as follas dos tomates como que lle falta a parte verde, sabes, o que é o color verde, e queda no seu lugar como un esqueleto de folla, por pequeniño que sea, seguro que é tuta. A ver, pode ser un minador tamén, pero o minador fai outro tipo de circuitos. A tuta absoluta, isto faino como en círculos, ou, bueno, deformes logo, círculos, pero come como arredor. E se é un minador, vai a facer o mesmo efecto, porque come como a parte verde e deixa o esqueleto das follas, pero vai como facendo así, sabes? Fai como circuitos, iso é un minador. Distíngese ben, é que con imágenes é como mellor se fai. Teño que ser pendentes moitos vídeos para vos enseñar imágenes. Entón, se vedes esa folla como está así, é tuta, e está aí. O sea, se vedes unha folla alrededor de unha cuarta, está esa pequena oruja, pequeniña, tendela que buscar. O seu color é como veis, e ten como anillos, desde moi pequeniña é como anillada. Despois, cando a temos dentro do tomate, bueno, se a temos dentro do tallo, xa vos digo, cunha palla dura, podemos intentar asesinala aí en dentro. Se o tomate non sufreu demasiado por culpa do furado
e cauteriza ben, ou sea, cicatriza ben esa ferida, non tens que arrancar o tomate, pero ás veces fanlle tanto daño que tens que cortar o tomate por aí porque morre dai para arriba, morre. E que máis vos... E se está en dentro do tomate, non te arriesgues a deixar o tomate a ver se lle dá tempo a madurar. Ese tomate fuera, eu non comería. O sea, o gusano está en dentro, ao mellor é que ao mellor entra, fai un furado, come un pouco e baixa o tomate do lado. Eso tamén pode pasar. Pero ti, tomate cun buratiño que besas, iso é tuta casi ao 100% de segura. Cortas o tomatiño a unha bolsa, á basura, fuera da horta, porque senón non fixastes nada quitando. Non o botes á composteira. Non o botes á composteira de miñocas tampouco, nin á vermicomposteira, nin a ningún set. Basura. Eu non a comería, porque ese bicho está aí, come e caja en dentro do tomate. E chega a pudrilo, o sea, eu non nin o intento xa. Tomate con burato, basura. E outra maneira de detectalo cando é xa o que é o gusano un pouco máis grande, ao mellor ti non ves nada, porque ao mellor o tomate está pola parte de aquí e o burato está pola parte de aquí, e ti velo bonito, e dix, non pasa nada. Pero resulta que aquí abaixo hai outro tomate e aquí, pousado nese tomate, hai como se foran uns granuliños masticados de color verde clariño. Iso é a caca recién cajada, aínda que tamén pode ser a caca así como moi negra, bueno, dependendo dos días que teño así. Mira pola tuta, se ves eses granuliños como verde clariño ou negro, son cajadas de que o gusano comeu e cajou fora do tomate. Por suerte, caeu a caca nun sitio onde a podes ver. O sea, o tomate de arriba ten tuta. Colles o tomate, gíralo ben con coidadiño, ten burato, fuera á basura. E non falo máis da tuta, porque senón non olvides darlle a... Eso, a ver, eu non me olvidei da tuta, pero vos non vos olvidedes de darlle ao like. Fieitos colgados na tomateira, escoitei a unha persona maior, eu non sei. Para que, Xusa? Non me ten moito sentido, porque o fieito non ten, digamos, unha importancia a nivel insecticida que dixas pode valer para algo, nin ten un olor fuerte para dicir, non sei. Mira, María Souto, por favor, que está dicindo, ahora mismo son 140 personas e solo 107 likes. O sea que me faltan 30 e pico de personas sin darlle ao like. Vou deixar de falar hasta que lle deades ao like todas as que faltades por darlle ao like. Que non cobran nada, que é gratis. E así axudadesme a min. Se non, non funciona. Argentino non quere decir lo que dice. Que pasou? Hola, vengo de Argentina. Dios mío. Hola, Nuska, ¿conoces la receta de tomates fritos verdes? Claro, hai que lavar a botella de lejía ou se deje o olor a cloro. Lávala, hai que lavala, porque ao mellor o olor bota para atrás. Eu lavo, E máis, se a deixas así a secar, o cloro evapórase. Non queda olor tampouco, non hai que lavar tanto. A receta dos tomates fritos verdes. Tomate verde frito. Eu teño o auténtico tomate verde frito mexicano. De feito, collín onte 2 e vóvolos a enseñar, porque non son os nosos tomates, non é o tomate normal collido en verde, Hai un tomate especial que se chama tomate verde mexicano. De feito, chámase tomatillo ou jitomate. Tiñaos aquí na nevera, porque os collín onte, que me rompeu unha jalla da planta. Este tipo de planta é moi, o sea, expande moito as súas ramas e ás veces co vento ou co peso, porque isto colle moitísimo peso, parte. Entón, parteu unha jalla e que tiña? Truxen estes tomates que ainda non estaban para coller. Pero mirade, estos son para a tuta. Entón, eso que teño nos tomates, teño verdes e marróns, e os tomates aínda están verdes. Mira, é diferente, Celi Extremadura,
se os tomates están verdes e marróns, iso é porque che colleron mildiu. Fijo. E o que estamos falando é dunha cousa diferente. Tomates verdes comidos pola tuta. E cando os abres están castaños, claro. Vámonos aquí con Ivette, que supoño que Ivette, que é de, creo que é de Argentina, se mal non recordo, ela supoño que sí que os conoces. Mirade, teño que contestar aí Luís. Luís, volveme a preguntar eso se non che respondo, que quero responder eso porque, bueno, porque tamén me pregunta moita xente. Isto é o tomatillo verde mexicano, que non se pode confundir cos fisalis ou alquequenjes, que vou a ir a buscar, que tamén teño aquí unha plantiña, para volos enseñar. Isto é tomatillo verde mexicano ou jitomate. E agora vou buscar os alquequenjes ou fisalis. Xa estou aquí, Xa estou aquí. Mirade, a planta é da mesma familia, pero non teñen nada que ver un co outro. Este hai no que comer verde, este hai no que comer maduro. Isto é, aínda que se parezan un montón, isto é un fisalis. Alquequenje é unha frutilla con sabor cítrico. Para min, das millores mermeladas que podo facer, esta. A min encántame, ten un sabor agrio e ácido. O sea, tenche que gustar agrio e ácido. Se están moi maduros, teñen como un puntiño tamén dulce, pero por moi maduros que estean, non deixan de ser agrios e ácidos. Este é o alquequenje, fisalis. E cóllese cando a cápsula está así castaña. Vale? Fruta. Isto é fruta. E isto é un tomatillo verde mexicano. A planta é parecida, pero non o é. O sea, esta planta é leñosa e este é como se fora como ramas verdes, sempre. Bueno, pois este é o tomatillo verde mexicano, vou vos enseñar. O auténtico, este é co que se fan a salsa, os tomatillos verdes fritos e as salsas todas mexicanas que fan. Vedes a diferencia? Nada que ver, non teñen nada que ver, pero nada. Fijades vos. E estes cómense así verdes, aínda que este quedou así un pouquiño pequeno, pero teñen este color verde intensísimo, precioso. E estes son os famosos tomates verdes fritos. Os tomates cos que se fan a salsa verde mexicana. Entón, pois eso, a planta é diferente. Este tamén, estes, por exemplo, eu uso-os moito, a miña nai encántanlle, uso-os moito cando facemos, por exemplo, carne ao forno, peixe ao forno, acompañan moi ben. A min gústame moito. Aínda que, se se pasan de maduros, empezan como a perder color verde, perden intensidade verde, pero non deixan de ser verdes nunca. Bueno, se se pasan moito, chegan a ser amarillos. Amarillo non. Como beige clariño. Aí un color como café con leite, non? Cando se pasan desto e quedan un pouquiño máis maduros, eu tamén os como na ensalada. O sea, comos así, crudos. E incluso eu boto, por exemplo, a ensaladilla rusa para ter un toque crujiente. E estes, pois, non se poden comer verdes. Vou vos enseñar un destes en verde, para que vexades que non é a mesma. Veña agora. Aquí estou eu, vedes? Así sí que parecen o mismo, vedes? Porque este é o tomatillo verde mexicano, que foi a cápsula que lle quitín estes dous, este máis este.
Este é un alquequenje, pero verde. O alquequenje non se pode comer verde. Isto non se pode comer, non se pode. Non é que non guste, non se pode. Está cargado de astringencia, está inmaduro e non se pode comer verde. Bueno, pensei que iba a estar verde, pero ten un color así como verde, tal, bueno, en comparación. Pero bueno, comparado co maduro, os alquequenjes cando están maduros son color naranja. E sempre, sempre son color naranja. Morren sendo color naranja. E este, cando madura, volvese clariño, moi clariño, casi amarilliño, clariño, clariño, clariño. Entón, hasta aí a lesión dos tomates verdes mexicanos. Que lle iba a responder eu aquí? Que me preguntou, eso nos quiñe que se non de marcharte en agosto, basta en setembro tamén, así que dar moitos likes. Ai, non é Susa, non me quero ir, A ver, ou moi mal tiña que ir o canal e non seguir. A ver, vai aumentando moi pouquiño a pouco, mi má, é que moi pouquiño a pouco, non sei por qué, porque visualización sí que hai, pero non se suscribe a xente, non sei. Eu penso que é porque non saben, como se fai para suscribirse e así. Pero vai indo como moi pouquiño a pouco. Eu o canal non quería deixar, porque me gustame este rollo, gustame enseñarvos, facer os vídeos e contestar e así, non sei, gustame. Entón non quería. Pero a dir ben, non te preocupes. Milfanator, non sei que di. Sei como saben eses capuchiños. Estes ou estes? Cales tes, os amarillos ou o tomatillo verde mexicano? A receta de tomates fritos que conozco é do sur de Estados Unidos. Pois xa non la poderías tamén explicar brevemente aquí, e así xa sabíamos todos. Los que estamos somos fieles, Nusca. Alicia Fariña, bienvenida, que ainda non che lere ningún mensaje, pero ves, xa sabía que habías de andar por aquí. Xa che dixo, voume en agosto, pero pola salud mental de todos, mulleres, e tamén descansades vos de min un pouquiño. A xente está tirada na eira á sombra. Tamén é verdad, pero bueno, son de 127 personas, ainda nin tan mal. Ainda que temos chegado a 200 e pico, non está mal, vamos a ver. Fai moito calor, eu entendo que se a xente vai á playa, eu non me veño para a casa a esta hora. Eu penso que o canal fai o que quere, porque sei que estamos moitos e non salimos. Xa, pero non, o que pasa é que hai moita xente que si mira os vídeos, porque eu podo mirar un tipo de estadísticas, non? Nun panel que teño, as estadísticas de visualizacións de vídeos, o 80 e tantos por cen é de xente que non está suscrita. O sea, que está ben tamén, home, que se miren os vídeos tamén é interesante, pero non se suscriben, non sei por qué. Bueno, vou a contestar a un chaval ou alguén que me preguntou que non acabín de ler ben a pregunta. A ver se a encontro. Teño unha última pregunta antes de que te vayas de vacacións. Cal é a mellor forma de regar? Por arriba, sen mollar as follas as primeiras horas, a primeira as horas ou a última xa o damos por sentado. Pois non sei por que o das por sentado, Jesús? Mira, vouche explicar. Teño os tomates cunha mancha blanca na piel. Vale, non é fungo. Vale, Luís, eso era o que quería contestar, porque tamén é algo que me manda asiduamente a xente. A foto do seu tomate ca manchiña blanca. Vouche explicar agora mismo, Mira, a mellor forma de regar, a non ser que sexan plantas ornamentales e que teñas que como igualar unha selva tropical e teñas que espallar agua, non? Porque eu teño zonas da miña casa, teño algúns rincóns onde teño plantas que teñen que estar á sombra, que non lle pode dar o sol, que teñen que estar moi aireadas, e a esas plantas regoas cun aspersor, o sea, puño a manqueira en aspersión e rego para arriba, non rego abaixo, regoas todas así para arriba, regolle as follas, para imitar, digamos, esa selva tropical, non? Pero só esa esquiniña. Son as únicas plantas que rego, bueno, non minto, tamén, por exemplo,
Vedes ali que teño unha hedra controlada, a hedra controlada, porque a mí non me gustan estas casas que están ca hedra toda na fachada e tal, pero así pequeniña gustame moito, teño a controlada, de vez en cando arranco e corto e podo. Esa non a rego tampouco abaixo, rego ca banqueira a mollar as follas. Por que? Porque ela bota como unhas micro raíces que se van como pegando á pedra, e iso é o que me interesa a min, que estea ben, se te digo, de vez en moi a menudo, cortolle ramas, que non quero que se vaya, quero que solo un cachiño, como se fora un cuadro vivo en esa esquina, e solo ese cuadriño, ese cachiño pequeniño, esas 4 folliñas así pegadas, que son as que me interesan a mí, porque así queda moi bonito. Nada, iso ir de madre, o sea, tixeira continuamente, chas, e se non camán arranco así, porque non quero que se vaya. Esa tamén arrego as follas, o sea, porque necesita ter húmeda o sitio onde clava as súas raíciñas. Pero o resto de plantas, todas por debaixo, pero todas en absoluto. Vos imaginadevos un repolo que está serrando, non? Ten así as follas, despois empeza a facer así, e de que forma o ollo, despois é cando abre as follas grandes. Pero se no momento que está empezando a facer así, para proteger o ollo, non? Antes de que o ollo empece a engordar, é que faja isto, que é como nace, régala por riba, vai a quedar agua en dentro. Esa agua vai a ter calor, vai a quedar emposada, vai a criar bichos, vai a pudrir por dentro o repolo. O sea, contradictorio total. As lechugas. Cantas veces me mandastedes fotos de lechugas que tiñan podre as follas alrededor do cañoto. Pero é que xe por rejalas así, libremente, por riba. Non se poden rejar así, porque queda ya agua en dentro e a lechuga ten moitas arrugas, bueno, se é desas de abrir, ten moitas arrugiñas e vai quedar sempre aí a agua. Diredesme vos, é cando chove tamén. Bueno, pero cando chove, xa non fai a temperatura que fai cando regamos, porque fai moito calor. Nós imos regar, estamos a 30 ou 40 grados e vamos regar. En ese momento non chove, non vai chover, porque se fai 30 ou 40 grados é porque está o xelo despejado, non? E a chuvia non lle fai mal porque non a hai. Se nós regamos por riba, esa agua vai a quedar aí acumulada. E mañán ou ao día seguinte, ou cando, dependendo de cando regedes, os rayos de sol incidan en esa planta e a agua está aí acumulada, esa agua vai a quentar. Tense que quentar, porque queda como en puxiñas nas follas, e fai puxiñas e queda aí. Esa agua quéntase, esa agua queima a folla e daña a lechuga totalmente. Despois, outra cousa totalmente contradictoria de regar así, que non se pode regar así. Calabacíns, pepinos, sandía, melón, tomates, berenjenas, que se me ocurren así agora, que botan flores continuamente, están todos os días botando flores, flores macho, flores femia, e esas flores tenense que polinizar, teñen que polinizarse porque senón non se logran os frutos, non? Entón, o polen, como mellor viaxa, é nas patiñas dos insectos, das formigas, das mariposas, das crisopas, de todos os bichos, das nespras, das abellas, dos abejorros, de todo bicho canto entra ali, incluso do vento. O vento pode entrar na flor, facer así, e ese polen que cae, colle a flor, a outra flor e polinízase. Pero, se ese polen está mollado, malamente vai a salir da flor macho. Malamente imposible que se polinicen as flores. Entonces, se nós regamos, e moitas veces, por exemplo, as curcubitáceas todas, non? Calabacín, pepino, sandía, melón, abren a flor macho cara arriba, así, con forma de copa. Se regas, queda agua dentro da flor, non lle cae. E xusto queda onde está o polen. Nin os insectos van a ir a coller o polen porque non lle gusta, non lle resulta atractivo. Os insectos que van é porque queren o polen seco, non queren un chapapote mollado. Entón, non o van a sacar de aí para ir a outra flor, ou sea, non van a ir adentro. Así que regar así por arriba, non. Hola, se me partió la planta de calabacín. Ah, por su propio peso. ¿Puedes salvar alguna de las dos partes? María Luisa, mira, é moi raro, o sea, eu sempre digo, isto é por non entutoralo.
Os calabacíns hai nos que entutorar e cada 3, 4, 5 días poñerlle un novo cacho de fío, un novo cacho, cada 10 centímetros, 12, todo máis, 15 novos. Imagínate, eu teño a miña planta de calabacín. Porque non teñen flores algunhas plantas de tomates. Yolanda, digo cho ahora mismo tamén, planta de... Que estaba dicindo? Planta de calabacín. Este é o tutor, imaginadvos, non? Este é o tutor. E aquí a planta de calabacín botando as súas follas. Isto non me pinta. Vale. Entón, amarrámoslo aquí. E a planta de calabacín sigue crecendo. E amarrámoslo aquí. E a planta de calabacín sigue crecendo. Crece todos os días. A planta de calabacín crece todos os días. Ten unha velocidade de crecemento increíble. O sea, porque calabacín podes coller cada día casi un calabacín. Si ten un bo sustrato e non está enferma. Si non ten oidio. Porque como teño oidio, por pouco que sea, frena totalmente o seu crecemento. Así que se algún día vedes que o calabacín de repente diste, pois non sigue crecendo, non bota follas novas, non ten follas grandes. Mirás por abaixo. Seguro que teñen oidio. Bueno, pois como sigue crecendo a planta de calabacín, vai a empezar a doblar. E co peso dos frutos, vai a doblar de todo. É porque o fruto sigue crecendo. Entón, podenos partir por aquí. Entón, que foi o que lle pasou aquí á nosa amiga? Que pasa se parte por aquí? Os calabacín sempre os botan na punta. Nunca os botan na parte de abaixo. Podes salvar a parte de abaixo? Si, podes. Pero para que? O calabacín non vai a botar outro brote novo como bota o tomate chupóns. Non, o tomate bota chupóns. Ti tes que decapitar un tomate porque tiña tuta, por exemplo, imagínate, e entroulle no tallo e tes que cortar. Ese tomate sí que se salva, sí que se pode levar arriba e pode seguir tendo tomates. Por que? Porque o tomate bota chupóns. Os chupóns, malamente chamados, a mí non me gusta nada chamarlle chupóns. Para min son fillos adaptados á planta. Pero se os deixamos crecer, volve a ser planta de tomate, o sea, volve a botar follas, volve a botar flores e volve a botar fruto. Sempre é salvable. No caso do calabacín, pasa isto? Non. Do pepinillo, sí. Por qué? Porque o pepinillo sempre bota tamén ramificacións que son fructíferas. Son ramificacións que van a botar fruto. Entón, ti tes que decapitar un pepinillo por calquera causa, ou que che rompeu ou así, e o pepinillo, por onde o cortes, vai a botar ramificación fructífera. O sea, que é unha ramificación que sí vai a ter fruto, que pode ter fruto. Pero no caso do calabacín, si se decapitou, intenta poñelo dereito, poñerlle unhas canas, poñerlle cinta aislante, a ver se é capaz a pegar e a cicatrizar o corte e o salvas. Porque agora é tardísimo para plantar outros, entón, a ver se non nos deixes, que non vos deixo, que só vos vou a dar vacacións. Eu é pola vosa comodidade. A mancha blanca no tomate, aí vou. Xa falín dela en varios vídeos, pero, bueno, non me importa repetilo porque de verdad que me mandades fotos das manchas blancas dos tomates. As manchas blancas dos tomates, as manchas son igual que as manchas blancas da berenjena e son igual que as manchas blancas dos pimentos, normalmente dos pimentos morróns. E a xente di, iso é unha queimadura do sol, están asolanados. É verdad, pero ten un pero, o sea, ten un motivo. Sí que é unha mancha provocada por sol, pero por culpa de que non tes ben fertilizado o chan. Xa teño falado moito desto, non sei se me fago repetitivo ao repetilo. Valga a redundancia. Pero, bueno, vou a ser como breve. Vou non repetir como en breve e rápido. Vamos a ver. As solanáceas, que son este grupo de plantas que vos estou nombrando agora, que son máis, pero estas, que son os tomates, as berenjenas e os pimentos morróns, que botan esas manchas blancas, que lle botamos a culpa á queimadura do sol. Incluso hai xente que os pon á sombra, ou que lle pon sombra, ou que lle pon un alono, ou así. Bueno, cada un fai o que pode, pensa que é a mellor maneira e actúa así, pero non é a maneira de actuar. Non é que sea a mellor ou a peor, non é a maneira de actuar.
Ese tipo de plantas chámanse solanáceas. E chámanse solanáceas precisamente porque necesitan sol directo durante 7 ou 8 ou 9 horas diarias durante todo o verán, durante toda a súa vida. O sea, se o necesitan é porque o poden soportar. E máis, mentras non teñan esas mínimo 6, pero 6, 7 horas de sol diarias fuertes, non dan ben os seus frutos. Os frutos non maduran, non crecen. Como temos os pimentos este ano? Así de chiquitís e con pimentos pequeniños? Porque non hubo sol. Non poden medrar porque é unha solanácea. Que pasa cos tomates que non maduran este ano? Non hubo sol. É unha solanácea, necesita 8 horas de sol diarias, pleno sol, nada de poñerlle sombras, nin caparuchos, nin cousas desas. Que pasa? Foi un problema de fertilizar. Eu sempre digo, mirade, as plantas necesitan calcio, como a nós, exactamente igual que nós. Pero nós, por exemplo, non necesitamos a mesma cantidad de calcio. Fijadevos, a referencia, a metáfora. Non necesitamos nós a mesma cantidad de calcio durante toda a nosa vida. Cando é que nos fai falta máis aporte de calcio? Todo mundo máis ou menos sabe responder a isto, que é mentras estamos crecendo, non? Non estou falando de leite, calcio, ainda que sea vegetal ou como sexa, pero o aporte de calcio necesitámoslo cando estamos crecendo. Por qué? Porque as células necesitan calcio para reproducirse e para crecer, para facer crecer a persona, non? O meniño hasta o final da adolescencia. E aí cando necesitamos o maior aporte de calcio. Bueno, pois as plantas tamén necesitan calcio. Non todas na mesma medida. Por qué? Porque hai plantas que non crecen tan rápido, entonces non lle fai falta tanto calcio. Pero que pasa co problema en cuestión do que estábamos a falar? Pementos, tomates e berenjenas, chámanse todas solanáceas. Este tipo de plantas teñen un crecimento moi rápido e expándense moi rápido porque só teñen 3 meses, todo máis, 4 meses no ano para crecer, reproducirse, botar frutos, sementes e morrer. Porque ninguna delas é unha planta que se conserve dun ano para outro. Ten un ciclo de vida, moi corto. Desde que trasplantamos unha planta destas, todo máis podenos botar 4 meses, 5 meses, 6 meses. Pero chegan os primeiros fríos do inverno, acabouse o sol, a planta morre, porque non ten sol. Entonces, esta planta ten que apurar, digamos, a crecer. Apura moito a crecer. E claro, como crece a planta do tomate, da berenjena e do pimento? Crece da mesma maneira que crecemos nós mentras somos recién nacidos hasta o final da adolescencia. Necesitan moito aporte de calcio, porque están crecendo moi rápido, e necesitan ese aporte de calcio porque a estructura da célula, o sea, as células vegetales non son como as nosas, non? As nosas teñen outro tipo de cousiñas, digamos, en dentro, pero sí que necesitan o calcio, e as vegetales teñen como unha parede, que son os que fan a estrutura da planta, fan os que a planta pode estar erguida, porque sabemos que unha planta non ten esqueleto, nós temos esqueleto, as plantas non. E que é o que lle fai de esqueleto á planta? Cada unha das células está composta como por unha parede de ladrillos, que se chama parede celular, e esa parede de ladrillos celular vegetal faille falta calcio. Falle falta aporte de calcio. Entonces, por que os tomates, pimentos e berenjenas teñen esa queimadura blanca polo sol? Porque lle faltou calcio. Creceu tanto, pudo ser tamén porque choveu tanto que a terra lavouse e o fertilizante que lle botastes marchou. Por eso no vídeo que fixen dos pimentos vos dixen fertilizade e aportadelle outra vez calcio. Os tomates, os pimentos e as berenjenas, cando teñen un bo aporte de calcio, o calcio o que lle fai é como de protección solar. É como a nós, vamos á playa, se non botamos protección solar, máis seguro é que nos queimemos. Máis seguro que nos queimemos, non? Bueno, pois, a protección solar das solanáceas vai a ser o calcio. Ahora ben,
xa temos as plantas grandes, xa están xa están máis para morrer que para seguir manténdose vivas, porque xa teñen un tempo. Estamos entrando en agosto, setiembre, todo máis, outubro, bueno, pode chegar algún a noviembre, pero con frutos xa pequenos cativos e mal logrados, non? Porque non hai boa polinización ni nada. Entón, a suerte que temos é que, aínda que lle botemos agora calcio, bueno, podemos botar aquel acto de calcio, por exemplo, que é como máis asumible, máis rápido pola planta, no regadío, pero vamos a ir tarde, porque a planta xa está formada. Entón, temos a suerte de que as plantas poden absorber calcio a través das follas. Entón, podemos facer un preparado de calcio. Astras, son as 9:15, nin que me dixo nada, ou bueno, iso igual me dixestes, pero como estaba toda, Dios, inmensa aquí no do calcio, porque claro que vos quede claro, porque ten unha solución facilísima, o sea, esas queimaduras, sí, é verdad que son polo sol, pero é por culpa de que non teñen calcio as plantas. Entón, podemos botar calcio ás plantas de maneira caseira. Teño un vídeo explicando como facelo, como enfrialo, como botarlo ás plantas, que se chama, bueno, como aportarlle calcio ás plantas con cáscara de ovos. Recomendo volo ir a ver. Vouno poñer no meu Facebook, vouno como a compartir outra vez, para que as que non encontredes o vídeo no canal, que hai xente que non sabe andar no canal e buscar vídeos, pois que o encontredes no meu Facebook. Ao acabar aquí, vou a apuntar, ou ao acabar aquí vou a compartir no meu Facebook, se non buscado, como aportarlle calcio ás plantas con cáscara de ovos. E se non queredes o remedio caseiro, polo motivo que sea, non sei, polo que queirades, hai a vender aquel acto de calcio, o sea, calcio, vos pedidelle calcio para a planta para aplicar de forma foliar, porque hai calcio que ha de aplicar na terra. Ese non, porque xa non chegamos a tempo, mellor é de maneira foliar. Foliar polas follas, quero dicir. Entón, sería botalo en agua, diluílo e aplicarlo nas follas, vale? Entón, pois eso. A ver, como se aporta calcio aos tomates? Acabo de dicilo, Ángeles, hai que ir a mirar o vídeo de como aportar calcio ás plantas unha vez que xa son grandes, unha vez que imos tarde, porque agora saímos como tarde, para aplicar o chan é tarde. Vale, entón, a ver, entrou por aquí un ofendidito do idioma. Se hablas gallego, háblalo bien. Puedes marcharte, David, a la televisión de Galicia, que la televisión de Galicia te lo van a hablar muy bien, el normativo perfecto te lo hablan en la televisión de Galicia. Esta no es la televisión de Galicia, es mi canal y lo voy a hablar como me dé a la gana, y en castrapo y como me dé a la gana, aunque me lo pidas por favor. Y por cierto, te diría que aprendieras a escribir en castellano, ya que me estás corrigiendo, puedes aprender a escribir también en castellano, porque no sé qué pusiste, yo te entiendo, pero pusiste, por favor, háblalo bien, notables castrapo, o sea, aprende, David, aprende a escribir en castellano para corregir a outras persoas que falamos como nos dá a gana no noso canal. É na máis, ala. Bueno, pois con eso non hai máis. Graciñas por contestar, pensei que sería algo máis grave. Nada, Luís, é grave, Luís, porque vou contestar a unha última cousa que me dixo unha chavala e acabame de acordar agora. Por que... Toma Moreno. Hombre, a ver, estaba falando a min, en fin... Eu lo entendo, pero para escribir, non te preocupes, cada un escribe o que non se pode entrar no canal de ninguén para explicarlle, escribindo tan mal en castellano, para explicarlle a dona do canal como ten que falar no seu idioma, no seu canal. Vou hablar como me dé a gana. Que iba a dicir? Preguntoume unha chavala, e quero contestalo, antes de marchar, penso que esa sería a última consulta, preguntou por que agora as plantas de tomates non teñen flor. É moi doado de explicar. Dame rabia que este boli non se ve moi ben. Se me dades un minutiño vou coller un roto, porque eu non sei se cando escribo así, deixame de escribir bolígrafo, porque este non é como el vi que tanto escribe por abajo como escribe. Veño,
Este sí que me vale. Hasta a próxima todos no verán. Vémonos en setiembre, que conste, antes de me despedir, o sea, en agosto vou a coller vacacións para vos dar a vos vacacións, porque sei que morredes ca gana de descansar, de verme todos os domingos, pero volvo en setiembre, amenazo con volver. Prove de vos que o primeiro domingo de setiembre non me esteades aquí ao pé do cañón, Proves de vos. Enfádome, deixo de falar. Vamos a contestar a esta pregunta. Vos mirade, plantiña de tomate, non? Vale, plantiña de tomate. Empeza a botar follas para aquí, sigue crecendo. Empeza a botar follas e empeza a botar as primeiras flores, aquí. Vale, que pasou? Que aquí foi en marzo ou abril que fixo un bo tempo e cuajaron as flores. Por qué? Porque o polen non se mollou. As flores non se malograron e non hubo abortos. Entonces, eses son os tomates que temos agora sin madurar. Sigueu pasando o tempo, non? E sigueu crecendo a planta. Follas para un lado, follas para outro. Sigueu crecendo a planta, follas para un lado, follas para outro. Que pasou aquí? Que saliron flores, pero que pasou durante todo abril, maio, junio, casi todo julio? Que pasou? Chuvias, nublados, máis chuvia, humedad. E que pasa cando as flores teñen humedad, chuvia e máis chuvia? Non cuajan. Non cuajan. O sea, esas flores son como abortos, non se logran. E a planta sigueu crecendo, sigueu botando flores, maio, junio, choveu, estas flores non se lograron e a planta sigueu crecendo. Vale. E agora volvemos a ter aquí flores. Aquí volvemos a ter flores. Pero por qué? Porque agora leva sin chover, pois non sei, 10 días ou así, e estas flores sí que se polinizaron, sí que lle fixo bo tempo, sí que hubo bichiños, animaliños que foron polinizalas. E aquí vamos a volver a ter tomates. Pero que pasa con todo este cacho de planta? Que mal me saleu o asterisco así boca abaixo. Todo este cacho de planta non ten tomates, nin ten flores, porque en esta época non lle fixo bo tempo, sabes? Como podemos ter aquí flores agora no medio, en toda esa época que creceu a planta e que en plena chuvia? Si lle deixamos os temidos chupóns, o que eu lle chamo fillos, si lle deixamos os chupóns sí que poden botar flores e follas. E entón sería a maneira de ter tomates en ese cacho de planta que os malogrou o tempo. O sea, ese é o motivo de que agora non teñan os tomates flores. Simplemente é porque lle costa moito cuajar, por culpa de que... A ver, ven aquí. Ven aquí, xubi. Está a prova arredor. Ven, vamos dar un pasiño ainda, sí? Xubi. Bueno, eso, que é ese o motivo, que as flores non cuajaron por culpa do mal tempo. Entón, pois nada, moitas gracias por molestarte en ler os meus comentarios. Sempre contesto, Susa, a ver, non porque sean teus os que me dá tempo a ler, esas sabedes, vos as que estades normalmente se me conocedes, esas sabedes que ás veces con algunhas respostas entusiasmo-me moito e boto ao mellor un cuarto de hora respondendo a esa pregunta, pero porque me parece super interesante, cousas que me van acordando, sabes? Entón, pois, nada. De todos os xeitos, si en este mes de agosto tendes algo... Espera, que chegamos agora? Si en este mes de agosto tendes dudas, problemas na horta ou o que sexa, non dudedes en preguntarme, non? En Facebook, por aquí, en calquera vídeo, non fai falta que busquedes o vídeo dos tomates. Hola! Ai, Dios mío. Non fai falta que busquedes, por exemplo, o vídeo no que falo de tomates para me preguntar unha cousa de tomates. Podedesme preguntar no vídeo no que vos explico como facer a empanada de millo
podedesme preguntar ali o problema que tendes cos tomates, porque a min os comentarios entranme como en bloque, e eu vou, comentarios nuevos, entón vou e leo esos comentarios novos, non? Entón, pois eso. E se non, a través de Facebook ou de Instagram. Se pudera ser, por favor, que non sea privado. Non é por nada, que non me importa contestalos en privado, pero a vosa dúda pode ser a dúda de moitísima xente, e se a facedes pública, a pregunta, porque todas as preguntas son boas, non hai ningún, o sea, non vos sintades mal por preguntar algo que ao mellor pensades, Jesús, que é como obvio, non? Non hai nada obvio. Non hai nada obvio. Se non o sabes, non é obvio. É obvio para quen o sabe, non? O sea, todas as preguntas son válidas. Prefiero que me preguntedes en público, ainda que poñades a vosa foto, o mismo que hai aquí, non fai falta que sea un vídeo específico, en calquera vídeo meu, que a mí van a entrar os mensajes nun bloque. O sea, van a entrar como mensajes nuevos, vou nos a ler, estean no vídeo no que estean. Foi unha pizza que están a ladrar os cans, non sei se me escoitades, Bueno, pois nada, eso. Que calquera dúda público, en público, porque a vosa dúda pode ser a dúda de outras 15 personas e cando vos respondo a vos 15 personas xa quedaron contestadas e así non son 16 mensajes por privado que teño que contestar e dan moita rabia non ter o tempo suficiente para contestarvos a todas. Así que se pode ser, se me falades por Instagram e por Facebook cas vosas dúdas públicas, non vallades ao Messenger, por exemplo, sabes? Mellor públicas, eu agradecovolo. Nada, tamén un agarimo moi grande ás familias da túa terra. É verdad, moitísimas gracias, Usa, é verdad que, bueno, vamos a falar, se te oye perfectamente con los perros de fondo. Bueno, vale, pois entonces, genial. Me encantan os teus directos e os teus vídeos, e todo o que fos, moitos bicos para ti e para la noi, que se entusiasma tamén Barry, Dios mío, que contento que dá Barry tamén, e que estamos moi contentos todos, pero Barry ten ganas de ir a dar un paseiño, vamos a ir agora a dar un paseiño. Bueno, pois nada, que teñades unhas boas vacacións, sabedes que boas son, que vos dou un mes inteiro de vacacións, dos directos, para que disfrutedes do verán. E nada, xentiña, vémonos o primeiro domingo de setembro. Espero, vou pasar lista, espero que esteades todas e todos aquí acompañándome, porque senón os directos irían super aburridísimos. Ter que falar eu sola para 10 persoas. Xa vamos agora. Que sí, que xa vamos. A la veña, biquiños, moitísimas gracias por estar sempre aí, por acompañarme, por apoiar o meu canal, por falar no meu canal ás vosas amistades. Que sí, home, que xa vamos. Bueno, nada, deixo-vos porque póseme nervioso. Temos que marchar. Moitísimas gracias. Nada, cuidadvos, portádevos moi ben e sede moi felices. Deica, vémonos en setembro.